Que tal, saúdo? Xuntanza entre o PSOE e o BNG na procura dun acordo na Deputación de Pontevedra. Ampliamos de contado, isto é Pontevedras 10. Comezamos. O PSDG e o BNG mantiveron esta mañá unha reunión para chegar a un acordo sobre o futuro da Deputación de Pontevedra. O ata de agora, vicepresidente da Administración Provincial, o nacionalista César Mosquera, asegurou que aínda non chegaron a un pacto, pero que hai vontade por parte das dúas formacións. Vai haber algún tipo de pacto. Pode haber un pacto de gobernabilidade, pode haber un pacto de apoio externo, ou pode haber un goberno de coalición. Hasta aí, máis ou menos, estas cousas nunca teñen a seguridade ao 100%, pero, bueno, máis ou menos, parece que, vamos, está suficientemente maduro. Mentres a institución provincial espera a que se reedite o pacto entre o PSOE e o BNG, cabe recordar que a presidenta da Deputación amosou hai uns días a súa satisfacción co bipartito dos últimos 4 anos. Ademais, Carmela Silva calificou ese mandato con matrícula de honra e declarou que fora inmellorable tanto a nivel profesional como persoal. E inda que estaba prevista que a constitución da corporación se producise esta semana, finalmente haberá que agardar ata o vindeiro 3 de xullo. Bueno, César Mosquera valorou tamén esta mañá o proxecto presentado onte pola Xunta de Galicia para a variante de Alba. O edil de Infraestructuras de Pontevedra mosouse moderadamente satisfeito con esa alternativa elixida pola Administración Autonómica, inda que asegurou que non era unha das primeiras opcións que tiña o Concello. A opción elixida pola Xunta de Galicia para a variante de Alba provocou sentimentos encontrados no Concello de Pontevedra. Por unha banda, o Goberno municipal valora positivamente que a Administración Autonómica estea disposta a reducir o tráfico da PO 225. Sen embargo, o edil de Infraestructuras recorda que a opción elixida non estaba entre as alternativas do Concello. Tanto a solución que se fai para mellorar a mobilidade peonil en San Caetano como a variante non son as primeiras opcións do Concello, non foi o que se propuxo na M4, creemos que son solucións pois que vamos a interpretalas como menos malas. César Mosquera non está de acordo en que a variante de Alba pase tan cerca do colexio de Campañó e por iso asegura que intentarán urbanizar a zona para mellorar a seguridade viaria. Hasta onde sabemos tamén os veciños de Campañó que preocupa, ou algúns veciños, porque non hai nada, digamos, de unha maneira, bueno, que se poidan aflorar unha posición común, e se pode dicir que común, pois o que preocupa é que sale moi cerca do colexio, e posiblemente, hasta onde sabemos, pois o que van a pedir, que como aí contarían con o noso apoio, é que digamos, no entorno do colexio se urbanice un pouco a actual 531, a estrada de Vila García, se poña a ver as rúas e demais para que sirva de protección e non se carga o tráfico aí sin ningunha protección. O edil de Infraestructuras tampouco está de acordo en que o vial de 1 km de longitude teña unha velocidade límite de 100 km por hora, nin tampouco en que sexa de 4 carrís. Para 1 kilómetro poñer ese límite pareceme excesivo, pero bueno, é un sinal, o sea, que eso cambia, eso precisamente non é o maior problema. En este caso, estas cousas a veces teñen moitas consecuencias, pero non é o sinal, non é a limitación de velocidade, senón é po trazado. Se ti pos un trazado que ten que ser V100, se ti pos a rigidez, supón que as curvas non poden ter non sei que, entonces anúlache pasada por algún lado, igual con a curva, evitaba as casas e desa maneira, pois, tampouco compartimos os 4 carriles, de feito, iba a ser 4 carriles, dixémosle que en principio non ten ningún sentido, enlazar unha estrada que é unha travesía, como non en Alba, en Lérez, non a 550, con outra estrada que prácticamente aí non é travesía, pero case, e metería 4 carriles que non ten nada ao lado, porque, o sea, 2 carriles aí despachan moito máis que as outras dúas xuntas, o sea, porque polas características, o sea, esa prácticamente vai toda boada, non ten nada ao lado, non ten coches que entran que salen ou personas que entran que salen, o sea, que a capacidade diso non tiña ningún sentido. A pesares de ser a opción menos mala para César Mosquera, o concelleiro asegurou que é un proxecto moi estudado e que non supón afeccións sobre as vivendas da zona. Por outra banda, o edil confirmou que o Goberno municipal intentará que a PO 225 sexa traspasada ao concello, para así reforzar a mobilidade peonil e mellorar o camiño portugués.
Baixo mínimos, así está a Escola de Educación Infantil de Verducido. Nas últimas horas, a Xunta comunicou o peche dunha aula do centro e a supresión dunha das mestras pro vindeiro curso. Deste xeito, tan só quedarían dúas profesoras que terían que repartirse entre unha aula de infantil e outra de primeiro e segundo de primaria. Como educar a 37 alumnos con soamente dúas profesoras. Ese é o reto que parece que terán que enfrontarse neste colexio de Verducido no vindeiro curso. A Xunta de Galicia notificou nas últimas horas o peche dunha aula de infantil e a supresión dunha das mestras. O motivo, segundo a Administración Autonómica, é a baixa matrícula, algo co que non están de acordo as familias. O curso pasado había 37 nenos, este ano polas matrículas quedan 31 nenos, o sea que tampouco é que baixe tantísimo o ratio de nenos. Polo que sabemos, se o problema é o ratio, solo recordarlles que o ratio é para en alza, o sea, para un máximo de nenos, non para un mínimo. As aulas non se quedan con mínimos. Se baixou a matrícula de nenos, precisamente non é porque a xente este a máis de tranquila con todos estes follóns que temos todos os anos de se nos van a pechar unha aula ou a outra. Ademais, se hai un descenso de natalidade, a escola non é responsable, que van a pechar cada escola rural e mandar a todos os nenos ao centro das cidades. Non ten sentido. Durante o curso 2018-2019, este centro contaba con 37 alumnos que estaban repartidos entre 3 aulas de infantil e unha de primeiro e segundo de primaria. Co peche dunha clase cunha profesora menos, a comunidade educativa desta escola ve imposible dar un servizo de calidade. Dúas mestras quedarían para 30 alumnos e o problema ademais é que ao eliminar unha aula de infantil agora retirarían unha das profes que ten praza fixa, co cual só deixarían unha profe con praza fixa que ademais é a directora, a administradora, a secretaria, a conserxe e a que fai todos os traballos. Entón mandarían a outra profesora externa para a aula de primaria. As familias poñen o foco directamente sobre o xefe territorial de Educación, César Pérez Ares, que, segundo eles, está incumprindo coa súa palabra. O xefe territorial, según el, según as súas palabras que escoitamos na radio, decía que non. Pero agora de súpeto nos avisan que van a pechar unha de infantil. E claro, para o centro, que se quede un centro con dúas mestras, é inverosímil, porque os nenos non van a estar suficientemente atendidos porque é imposible que dúas persoas, xa non falar de que unha se tenga que coller unha baixa ou por calquera motivo non poda acudir á escola, se quede unha persoa con 31 nenos. Neste centro levan meses vendo como os recortes están afectando a calidade educativa da escola, xa que neste último curso escolar xa perderon os profesores que tiñen de reforzo para especialidades como música ou inglés, pero as familias non se renden e aseguran que seguirán traballando para que a escola infantil de Verducido sobreviva. O mozo que agrediu a un dirixente de Vox en Pontevedra quedou absolto grazas a un acordo extraxudicial. Andrés de Vicente Fuentes, máis coñecido como Capi, conseguiu evitar finalmente unha condena por golpear o pasado 9 de marzo o coordinador do partido, Juan Manuel Rosales. O rapaz de 21 anos é o mesmo que atacou a Mariano Rajoy na súa visita á cidade cando era presidente do goberno no ano 2015. O mozo recoñeceu nos xulgados de Pontevedra o sucedido e pediulle perdón ao líder de Vox. O acordo ao que chegaron ambas partes é de tipo económico e, polo tanto, supón a absolución do acusado. A indemnización polos danos causados será inferior a 400 euros. Bueno, máis cousas, 205.000 euros, esa é a cifra que recadará este ano o Concello polas terrazas dos establecementos de hostalería de toda a cidade. En total, actualmente en Pontevedra, segundo o censo municipal, hai preto de 1.900 terrazas e veladores, os cales estarán regulados pola nova ordenanza. As mesas non poderán superar o metro e medio de altura e todos os locais deberán pedir autorización para instalar calquera tipo de pérgola, toldo ou cuberta. Por outra banda, nestes espazos, os cartéis e paneis con menús están completamente prohibidos, así como calquera tipo de ambientación musical ou máquina recreativa. En canto horario, durante o verán, as terrazas solamente están permitidas de luns a xoves dende as 9 da mañá ata as 2 da madrugada e de venres a domingo e tamén nas vésperas de festivos ata as 2:30. Xa está en marcha o Trocalibros. O obxectivo deste proxecto é fomentar o intercambio dos libros de texto entre as familias pontevedresas. A iniciativa é gratuita e nela poden participar todos os escolares dos centros educativos da cidade. Darlle unha segunda vida aos libros de texto. Ese é o obxectivo de Trocalibros, unha iniciativa do Concello de Pontevedra que pretende axudar as familias da cidade para que o inicio do curso non sexa tan complicado.
A finalidade que temos é que aumentar a vida útil dos libros e poder tamén facer unha labor ecolóxica e social, xa que os libros de texto que cando remata un curso, pois a xente ás veces non sabe moi ben que facer con eles, esta plataforma que posibilita é que a xente oferte libros e demande outros. O intercambio de libros abrangue a todos os cursos, desde terceiro de primaria ata segundo de bacharelato. A iniciativa está aberta a todos os escolares da cidade de Pontevedra. Canta máis xente participe, pois mellor, porque haberá máis oferta de libros e intercambias os necesarios. É unha cousa totalmente gratuita, non pode haber ningún tipo de intercambio económico, é para nenos e nenas que estudien en centros escolares do municipio de Pontevedra, entre terceiro de primaria e segundo de bacharelato. E ademais de axudar económicamente as familias, o trocalibros serve tamén para que os máis pequenos aprendan a importancia da colaboración e a solidaridade. O mes de setembro é un desembolso económico moi grande para os pais e as nais, entonces eu penso que todas esas iniciativas son necesarias. Ademais, tamén conciencian os nenos coa importancia de coidar os libros de texto, porque os libros de texto poden servir para outros nenos o ano seguinte. A plataforma para ofrecer e solicitar os libros do vindeiro curso escolar está dispoñible na web trocalibros.pontevedra.gal. Así chegamos ao remate deste Pontevedra ás 10, de contado o tempo e despois o Contrastes, o derradeiro programa desta tempada, non o perda.